A asesoría vitivinícola RL ofrece ás adegas e viticultores un completo asesoramento na elaboración dos seus viños. Os seus clientes contan con todo o necesario para acadar os mellores resultados, material binario, produtos enolóxicos, analíticas e un riguroso seguimento de cada viño. Pero RL vai máis alá, por iso ofrece asesoramento técnico en viticultura e un completo servizo de man de obra en viña, plantacións, poda, alambrado, tratamentos, todo cun equipo de profesionais cunha ampla experiencia. Asesoría vitivinícola RL, o millor servizo profesional xa dende a viña. Este xove xa é unha nova tractorada en Lúa que están chamados todos os gandeiros da provincia e a sociedade en xeral semanas despois do inicio das movilizacións polas distintas comarcas, como a que congregou a morer de afectados de xeito directo e indirecto polos baixos prezos do leite enxantada, as peticións son as mesmas ante as administracións, pero se cabe con algo máis de malestar acumulado. Dende a plataforma en defensa do sector lácteo integrada entre outras organizacións polos sindicatos agrarios piden a masiva participación nesta protesta tractorada na capital provincial e ante a delegación da xunta. A concentración de tractores está prevista no xunto estadio Anxo Carro a partir das 11h30 da mañá e despois a partir das 12h30 e a esplanada da xunta está prevista pois, unha manifestación ali pois, ante a situación que estamos a vivir e que todavía non se amañou e que ten, eh, según as noticias que estamos vendo na prensa, pois que as autoridades que teñen que tomar cartas no asunto, como que non ven o problema. Por lo tanto, eh, temos que seguir apretando o acelerador da presión. Eh, evidentemente, as mesas de negociación siguen abertas, se estás falando, pero, pero todavía si sen resolverse o que as 10.000 eh, explotacións de, de, de Galicia eh, estén con 28 céntimos, das que en torno a 2.500-3.000, están entre 18, 20 e 22 céntimos. Eso é unha situación insostenible, o vimos denunciando desde fai tempo, e parece que é como a canción da Llenca, a administración, tanto autonómica como como nacional, un pasito para adelante, outro para atrás. Hai gandeiros que non poden asumir pagos, hai facturas de voltas e estas son as consecuencias dun negocio que cobra o que produce a un prezo máis baixo do custe. O que se pide simboliza un pouco de mmm, poñerse diante da xunta é eh? que a xunta dé a cara ante o Ministerio un pouco, non? Evidentemente, a tabla da reivindicativa é, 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 moi clariña e non so que queremos non ser distintos a, a, outro tipo de... De, de países como o caso francés, non? Evidentemente que Francia fixou xa eh, entre partes un acordo que co aval do Ministerio vano enmascarar eh, como queiran, pero o leite puxoselle precio. Por tanto, está o leite está eh, fixouse que a 34 céntimos e que de aí para baixo non pode ser porque non cubre costes nas explotacións. Ven aquí estamos lle dando voltas que se si o Tribunal da Competencia, que non é tra o Tribunal, porque hai que recordar que é un órgano que depende do Ministerio de Economía, por tanto non é jurisdiccional, e fin non é un tribunal como o xulgado normal, sino son funcionarios, son nombrados por parte do goberno de turno, e que interpretan as leis de competencia, pero non é un tribunal ou uso. Por lo tanto, eh, é curioso que poña tantas reticencias en estes, en estes, asuntos, en outros, que, que vemos cotidianamente en temas energéticos, pois pues, mire para outro lado. Non? E, por lo tanto, a noso que estamos eh, dicindo que temos que solucionar o asunto, eh, houve avances noutras líneas, como o tema do viato da PAC, que, eh, como o tema de estudiar pois, dentro do que a, os contratos dos distintas actores que actúan, valga a redundancia, en todo o proceso entre produtores industria e distribución, pois pues que se faga transparente, pero hai que resolver o tema do precio, e hai que resolverlo xa. Unións Agrarias inciden que en Galicia hai unha distorsión moi acusada nos prezos en comparanza con outras comunidades autónomas. Está provocada porque temos unha industria que está aproveitando da falta de acción política e que siga facendo diñeiro a costa dos ganaderos, é tan sencillo como iso. Dende outras organizacións, como o Sindicato Labrego Galego, advertiron hoxe que as axudas anunciadas polo Ministerio de Agricultura, consistentes en subvencionar con 300 euros por vaca que las granxas que estean a sufrir perdas polos baixos prezos do leite, poden ser un paliativo temporal do problema, pero nunca a solución. Mariano Nieves tamén nos amosou a súa visión desta medida, que ve como unha manobra e un titular de prensa que non se pode resumir niso dos 300 euros por vaca. Primeiro foi unha campaña publicitaria para intentar eh, que as movilizacións que se estaba producindo no campo pois pues non se produciran. E iso coincide coa declaracións da, da conselleira que di que hai que generar riqueza non facer ruido nas explotacións de... ou sea, as explotacións de que te teñen que generar riqueza non facer ruido porque co ruido non se genera riqueza. Eh, que broma é esta? A que estamos xugando? É es dicir, o dos 300 euros foi unha mm, titular de prensa que ao final pues, non está sustanciado e o que se avanzou era que era para un tipo de explotacións moi determinadas que tampouco eran os 300 euros sino era unha, unha, un, un, pago por vaca que iba a ser escalonado e con un máximo de 10.000 euros por explotación en teoría e para que las, eh, eh, costes de producción costes de produción marcan, están marcados en 34 céntimos por propia eh, por o propio Ministerio de Agricultura, é dicir, e aquí estamos falando por explotacións, de outro tipo de explotacións, é dicir, seamos serios, estas, estamos nunha situación moi complicada, e hoxe non se pode tomar o pelo a xente, e os gandeiros están se tomando o pelo con este tipo de titulares, e evidentemente os comandeiros están se cabreando, e evidentemente eh, cada vez que se cabrea máis, pois pues, as, as, as movilizacións van a ir un pouquinho increscendo, e decimos que se pode incluso radicalizar, é eh, que é así, porque temos que buscarlle Senti, temos que poñer, perdón, sentido común e buscar unha solución. entonces na solución, en solentar o prezo de xeito inmediato e as outras medidas complementarias, pois hai que, hai que, analiz hai que e valorarlas, pero os titulares quedan moi ben, pero despois a sustancia desaparece. E a toda a sociedade civil xa de, de Lugo Capital eh, pois van a pechar os, os comercios, van a estar co cos gandeiros, porque eles son parte do, do problema, porque os gandeiros se non teñen cartos non van a comprar, eh, por tanto esperemos que o día 3 en, en Lugo pois pues que como está habendo, pois pues que vai haber un éxito.